Unha vez máis, as traballadoras da firma textil alinense Toipes volveron concentrarse diante da tenda que a empresa ten na capital do Deza. Este martes fixeron varios paseos ao longo do treito da Rúa D, que comprende entre a Praza da Marina e a intersección coa Praza da Igrexa. A situación, a verdade, é que hai unha certa confusión porque parece que a empresa está tendo algún nivel de actividade. De todas maneiras, seguimos sin poder contactar cos empresarios e queremos intentar ter unha reunión para tratar de clarificar se pretenden ter algún tipo de actividade ou pechar definitivamente. Ningunha novidade por parte dos actuais propietarios, tan só a confirmación da chegada de 3.000 prendas á nave de Lalín para a súa distribución. Nas últimas horas, a maior parte das traballadoras coñeceron a data do xuízo para a rescisión dos contratos. Será o 18 de febreiro.